A Deputación edita o primeiro libro de Galicia que recolle todos os camiños que pasan pola provincia, incluído o sur, malia que aínda non foi recoñecido oficialmente pola Xunta. A guía enmárcase dentro de Kilómetro Cero en Compostela e presentarase este sábado ás 12 no Castelo de Pambre, no Concello de Palas de Rei. O acto estará aberto ao público en xeral e terá unha ambientación medieval acorde co contorno. Para elo contarase coa colaboración do Centro de Artesanía e Deseño. O libro Rutas a Santiago na provincia de Lugo recolle preto de 300 fotografías que amosan o patrimonio cultural e artístico dos 33 concellos polos que pasan os 4 camiños. A guía supón o colofón do traballo desenvolvido ao longo do ano pola Deputación a través de Kilómetro Cero a Compostela, un programa polo que pasaron máis de 1000 persoas. É moi importante facer difusión das rutas, coñecelas, pero é moi importante que se plasme en libros, que quede para a posteridade pois, unha amplia bibliografía, non? E eu penso que este libro vai a contribuir, non, a ser unha referencia bibliográfica moi importante das rutas xacobeas por a provincia. A publicación abarca as 4 rutas que percorren a provincia, incluído o Camiño Sur, que aínda non foi recoñecido oficialmente pola Xunta. O apoio da Deputación a este recoñecemento quedou plasmado ca participación do presidente provincial en 2 dos teitos máis destacados, os dos codos de Belesar e a baixada Cúbela, no que estivo acompañado polo alpinista Chus Lago. Estou dicindo 2 tramos impresionantes da ruta, que é a baixada Cúbela, onde se o río describe o río Sil, un meandro espectacular, e logo os codos de Belesar, que tamén é outro lugar que de verdad que quixeran outros puntos de España, eu creo que iban a cobrar por ir a velo, impresionantes. E, bueno, pois esa sensibilidad, tanto asistindo a recorrer tramos como aquí. En total, editaránse 1000 exemplares que se repartirán en todos os concellos polos que pasan as 4 rutas. O Ministerio de Industria convocou unhas axudas dirixidas ás empresas e ás administracións locais para financiar os seus proxectos industriais para o 2011. Trátase de máis de 400 millóns de euros destinados á modernización do proceso productivo. As subvencións adáptanse ben ás necesidades da provincia e encaixan nas liñas fixadas no Plan Estratégico da provincia de Lugo. A través desta liña de axudas do Ministerio de Industria, as empresas e institucións poden acadar financiamento para os seus proxectos en condicións moi ventaxosas. Son realmente interesantes porque son anticipos do 50% do custe, con un período de carencia de 5 anos e que se devolven en 10 anos, ou seja, que é un anticipo reintegrable a devolver en 15 anos. A vía de financiamento abarca un amplo abano de posibilidades para as industrias e os concellos. Son 400 e pico millóns de euros que teñen por obxecto pois, abrir vías de financiamento para proxectos empresariais que poden ser proxectos novos ou empresas que xa estaban en funcionamento pero que necesitan renovación ou novas tecnologías. E incluso pois, hai unha línea de subvención que tamén é interesante, que é para o ámbito institucional, quere dicir, concellos ou algún tipo de administración pois, poden pedir unha subvención de capítulo 4, unha axuda financeira, para dotar de solo industrial. Esta axuda financeira especial é compatible con outras subvencións oficiais. O prazo para presentar a solicitude remata o vindeiro mércores 22 de decembro. O que facemos pois, é animar o ámbito empresarial para que creen emprego a través deste sistema e modernicen ou creen ámbitos empresariais novos. Para facilitar os trámites da axuda ministerial, a Asociación Impulsora do Plan Lugo habilitou un servizo de consultoría na súa sede na Cámara de Comercio de Lugo. Dentro das políticas de cooperación da Deputación cos concellos está o traballo que se fai desde o Parque Móvil para a mellora das pistas municipais. É o caso, por exemplo, das obras de asfaltado que están a realizar as máquinas provinciais no campo da Festa de Pégara, no Concello de Guitriz, que tamén comparten os veciños de Xoeixo do municipio de Vilalba. Tamén se realizaron melloras en vías das parroquias de Parga, Vecín, Santa Leocadia, Pedrafita e San Breixo. O deputado de Medio Ambiente, José Fernández, e o alcalde da Pastoriza, Primitivo Iglesias, visitaron este martes os terreos nos que a Deputación construirá un área de descanso no lugar de Paraxes. O organismo provincial, a través do Inludes, financiará con 55.000 euros a totalidade da obra, aforrando este custe o Concello Chairego. A nova área dará servizo aos usuarios dunha estrada que enlaza Lugo con Vegadeo.
O Centro de Desenvolvemento Comarcal de Mondoñedo acolle este fin de semana as décimas xornadas de arqueoloxía que financia íntegramente a Deputación de Lugo. Ademais da institución provincial, na organización colaboran o Concello Mindoniense e a Fundación Comarcal da Mariña Central. O obxectivo destas xornadas é ofrecer nocións básicas sobre arqueoloxía a calquera persoa interesada, ao tempo que pon en valor o patrimonio da comarca. Durante as festas do Nadal en varios concellos da provincia, organizanse actividades lúdicas e mesmo formativas para o tempo de lecer propio destas datas. Na Fonsagrada, este sábado e o domingo, haberá unha feira de artesanía local, un concurso de reposteiría, a entrega de premios do certame de postais do Nadal e un espectáculo de maxa. Tamén o sábado celebrarase no Centro Sociocultural de Meira un concerto de Nadal organizado pola Escola Municipal de Música. E o domingo, en Castro de Rei, o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, pronunciará o pregón do Nadal no Centro Cultural da Parroquia de Bazar. Será despois dunha misa que se oficiará ás 4:30 da tarde no mesmo lugar. 1.500 atletas participaron este domingo, día 19, na novena edición da Carreira Popular Lugo Monumental que organiza o Concello. A saída da proba terá lugar ás 11 horas para os rapaces e ás 12 para os adultos, no tramo peonil da Ronda da Muralla. Os deportistas percorrerán 10 km ata a meta sita na Praza Mayor. Haberá premios para os 6 primeiros clasificados en cada unha das categorías e distincións especiais para os atletas lucenses. Antes da carreira, ás 11 horas, levarase a cabo a marcha da Bandeira Branca contra a Droga, que organiza o Concello de Lugo e a Fundación Galega contra o Narcotráfico. Representantes de toda a sociedade galega portarán o pano branco, acompañados polos atletas participantes na Lugo Monumental e os asistentes ao acto. A marcha percorrerá o casco histórico e o contorno da muralla. As xornadas gastronómicas de Lugo desenvolveranse ata finais do mes de febreiro do próximo ano. Nelas participarán 30 establecementos de hostalaría da cidade que durante 3 meses ofrecerán menús especiais cuns prezos que oscilan entre os 14 e os 30 euros. A idea partiu do Concello e a Deputación de Lugo coa colaboración da Asociación Provincial de Hostaleiros e a Asociación de Industrias Elaboradoras Galegas de Agricultura Ecolóxica. Pratos como esta paella de zorza con mexilóns. Es zorza de la Ponte Nova. Intentaríamos deshacerla así lo más posible. Ou esta lasaña galega foron ideados para promocionar a gastronomía lucense. Ambas as dúas receitas mesturan sabores da nosa terra e das nosas rías. Fixemos un carpacho de pulpo con grelos e queixos a simón, alternando unhas capas de bechamel e facendo a nosa lasaña galega. Ao ser un menú tradicional e ter unha carta tradicional, intentamos buscar uns produtos que combinaran así entre eles. Os 30 restaurantes que participan nas primeiras xornadas de gastronomía de Lugo ofrecen menús especiais feitos exclusivamente con produtos autóctonos ou ecolóxicos. Tratamos de poñer en valor a gastronomía, pero tamén, sobre todo, a través destes produtos nunha provincia pois, moi agraria e moi gandeira como é a nosa, que temos unhos produtos de primeira calidade. Pois de primeiro puxemos un histórico desta casa, os grelos con marisco, que son un plato moi típico do noso restaurante. Pois puxemos a merluza do pincho a galega, que tamén pois, é un plato moi tradicional, que representa tamén a cociña galega. O certame é unha iniciativa do Concello e da Deputación de Lugo para promocionar a calidade e a provincia como destino gastronómico. A hostelería lucense sempre se caracteriza por ofrecer sempre unha altísima calidad e cunha magnífica relación calidade-precio. E o que pretendemos con estas xornadas é axudar a difundir este valor que temos na nosa cidade. Todos os menús aspiran a levar algúns dos premios que se concederán ao remate das xornadas, uns por decisión dun xurado e outros por votación popular. Xa a valoración da encuesta le doi a máxima puntuación de 1 a 7, pois está tachado el 7. Ademais de valorar o que rinda homenaxe á muralla romana, haberá distincións extraordinarias ao mellor prato ecolóxico e ao mellor prato lugosabe, a marca de calidade dos produtos autóctonos da provincia.